Escoitando, estamos na radio a un artista galego, un artista emerxente, un artista con nome referente gastronómico, un artista que están escoitando que un son urbano, un son potente, bueno, pois está con nós Filloas. Hola, bo día. Moi bo día, que tal? Benvido. Bueno, tu nome é Iago. Sí, correcto. Pero vos te prefires que te chame Filloas. Si, hoxe veño aquí en calidad de artista. En calidad de artista. Bueno, temos que empezar polo nome. Claro, elexir, moitas veces un sabe que facer, como facelo, que o que lle motiva, influencias, como canaliza pois, o arte en si mesmo en cancións, pero autodefinirse cun nome a veces é o máis complicado. Sí. Diches voltas? Eu tive moita sorte, porque este é o meu alcume da universidade, entón era tan persoal como chamar Iago Prosecco. Ah, bueno. Xa viña con había un bagaxe aí atrás. O sea, que o teu alcume era Filloas, sí? Sí, porque, bueno, bueno, era moi punky para aquela época e, bueno, se enteraron na uni que eu tocaba a guitarra e nas festas decía, ai, baixa a guitarra, toca un tema tal. E sempre tocaba Filloa de Terbutalina. Vale. E dixeron, este é o rapaz das Filloas, o rapaz das Filloas quedou aí. Filloas e Filloas quedou. E bueno, como chegas a todo isto de Filloas, de proxecto xa en serio, música e demais? Pois foi un camiño para nada pensado, que eso, comeza co punk, con bandas aí en Vigo, como adolescentes, con de Vigo, colegas. Eres de? Son de Coruxo, do lado de Vigo. Coruxo. Sí. Sí, señor. Resulta que, bueno, como todo o mundo, tivemos que parar de dar directos por a tema da pandemia. E aí atopábame escoitando música moi distinto, os referentes son moi distintos ao que era punk naquele momento. Estaba escoitando Bad Bunny ou Boyanka Costova daqui de Galicia. Sí. E empecé como intentar a compoñer e producir temas dese estilo. E aí en 2021, sen poder facer moito máis, atópome aí cacharrando co ordenador e sacando as primeiras cancións. O sea, do punk a Bad Bunny. Sí, eu non sei como é o camiño, pero sí que tamén entrei polo trap con artistas como Duki, que foi o son do camiño, por exemplo. A ver, eu sí que noto como certo nexo de unión entre a actitude do punk e, por exemplo, a actitude do trap, por eso para mí foi doado. E entón meterme na música... Hai conexión, sí, notas... Total na actitude, como ese rollo quizá gamberro, crítico. Ademais, por exemplo, non escoitaba ou non facía o punk máis político do mundo, pero sí que era como moi ácido ou divertido. Había moita retranca no que eu facía. Claro. E xa che digo, eso atopo tamén en artistas de trap. Por exemplo, penso en Cecilio G, un referente dos que empezou co xénero en España. É un rapaz que realmente dices tú... Parece que son graciosas algunhas das súas cancións e realmente está deixando caer moitas. O sea, hai emisoras que programan só música urbana, hai un boom, porque ao final isto é música urbana, música que se definiu como urbana, na que te sintes ben, en na que decidiches explorar e van saindo cousas. Totalmente. Así... De feito, eu son, bueno, como son músico de formación, son moi curioso e me poño a analizar moitas cancións que escoito e tal, e así foi como que cheguei o ano pasado a este novo son que teño neste disco, no de Súbete ao Eva, sí. Que é o hiperpop. O hiperpop me parece como a culminación de como un punky chega a música urbana, porque é trap, pero logo con moita electrónica e moi acelerada e con moitísimos efectos tal. A mí sí que hai algo no sobrecargado que está o hiperpop que me recorda moitísimo cando eu producía e facía punk, entón. Sí, porque o punk tamén ten moita enerxía en si mesmo, sí, ¿no? moi cargada. Moito estímulo e en cada segundo ten que estar pasando algo para... Non se fai co rollo de ter ali o público como agardando, como este rollo TikTok, ¿no? Para telos aí sempre amarrados, pero o punk ten eso. Pode algún pensar que isto do trap e o hiperpop pode ser un punk electrónico, ordenadores, sen a esencia dos instrumentos en si mesmo? Para min totalmente. Sí? Sí, eu cambiei... Ese tránsito do século XXI, sí. Literal, eu cambiei as guitarras, que de feito neste disco xa non hai ninguna, que ao principio Fillo sabía. Sintetizadores... Por sintetizadores, moi sucios, con moito arpegiator, metendo moito sonido, e para min, o razonamento que eu fago na composición e produción dun tema agora no urbano non é nada distinta como era no punk. A mí me parece como que diste a versión moderna. Versión moderna, cuidadiño. Bueno, un disco que acaba de sair aí que 4 días, o día de San Valentín. Correcto. Un puncarra que saca un disco en San Valentín, pero vamos a ver. Sí, no, pero queríamos reivindicar un pouco de Filloas porque, bueno, levaba como
xa preto de 3 anos sacando música e cancións, eu non tiña ningún tema de amor. Entón, bueno, unha canción que logo escoitaremos, que 22 minutos, é o meu primeiro tema de amor ou composto como tal. Xa verás que está super escondido, que hai tantas referencias a videoxogos, animes tal, pero o amor está aí de fondo e dixemos, xa que tardamos tanto en facer unha canción de amor e tal, pois vamos a reivindicalo sacando este día, o día cliché do amor. É un son o que fas ti que hai 25 anos atrás sería impensable? Ou tes algunha, tiras para atrás e dis, ui, esta artista xa me coquetea un pouco co que estou facendo eu agora? A ver, sí que había cousas. Está claro que ahora mesmo o hiperpop é unha refinación, un refinamento de moitas cousas que houve antes, pero había, Cher usaba autotune hai non sei canto tempo, e un patrón rítmico que se utiliza moito no hiperpop é o drum and bass, o jungle, e eso leva utilizándose na música toda a vida. Entón, eu creo que simplemente outro día escoitei unha cosa que me interesara moito, que decía que esta nova oleada de música electrónica e tal simplemente está recollendo cousas que se facían antes e levando como as melloras técnicas que hai a día de hoxe. Pero só estamos recollendo que o xente fixo antes. É unha mistura tamén do xabarín, xeración xabarín, e do día a día, da tecnoloxía, de sentir paixón pola arte. Utilizando tamén como plataformas todas as ferramentas que hai de visibilizarse en redes sociais, canles, etcétera, etcétera, etcétera. Claro, soaba na radio esta unha das túas cancións. Soa estas cancións na radio? Tedes proxección os artistas galegos na radio de hoxe en día? Ou tampouco fai falta porque tedes outras ferramentas, concertos, difusións, publicidades en Instagram, etcétera, etcétera? Pois, bueno, nós que temos acceso a ese tipo de ferramentas, se está escoitando na radio, non se escoita pouco. E que eu creo que realmente o que estamos vivindo agora é este que se fala sempre, este gran momento da música en galego, e está sendo como moi... A escena está nun momento máis potente, está potente en redes sociales, está potente nos directos enchendo festivais con grupos en galego, incluso fora de Galicia, que están Fillas de Casandra, o Grande Amor, cando van a Madrid sempre enchen. Entón, eso, tanto na prensa tradicional como na prensa digital, en todos os aspectos eu creo que está en boca de todo o mundo a música en galego. En que momento estás? Momento de presentación de disco, actuacións, hai pouco estiveches en Arzúa, outras que virán. En que momento está Filloas de cara a lograr, non sei se obxectivos, a seguir disfrutando, non deixar este proxecto atrás? En que momento estás? Pois agora estamos nun proceso como super centrado nos directos, porque é onde funciona mellor o proxecto, porque como escoitamos a música super de festa, moi rápida e tal, e se crea unha comunión moi guai co público. Entón, o que estivemos facendo na última parte do ano pasado e aínda agora estamos coa época de salas. De feito, ímos estar o día 22 de febreiro, o sea, este venres ou este sábado, se non me equivoco, sí. En Lugo, e con eso imos pechar un pouquiño o bloque de o bloque de salas, e logo aí empezará, que xa hai cousas, non se pode anunciar todo, pero o tema de festivales, no que sabemos tamén que, porque levamos feito tres grandes festivais o ano pasado, sabemos que onde conflúe todo. Falas en plural. Sí. Filloas un concepto plural. Sí, sí. Quen está aí? Quen forma parte do entramado? A peza fundamental e principal é a miña compañeira Paula Ferraz, é a rapaza que me leva xa máis dun ano acompañando en directo. Ela é unha máquina, música de formación por tres, fai como que todo funciona, ademais, porque, bueno, toca guitarra, toca sintes, está como tirando as bases, así, pero logo tamén é puro carisma, é que é unha rapaza que nos momentos que eu me calo, estou un pouco como serenando nos cando tal, ela é quen ten o público arriba, sempre un sorriso enorme, e yo transmite a toda a xente. A verdad que a dupla que somos Paula e eu en directo é das mellores cousas que ten Filloas, dende logo. Isto tamén naceu dunha maneira natural, o galego. Total. Non? Este proxecto ten que ser en galego. Sí, porque é un proxecto moi persoal, moi falado en primeira persoa, e que as letras nacen de vivencias miñas ou atrapes que eu teño cun tema en concreto, así. Entón, non é algo que lle dera excesivas voltas. Eu penso en galego e tiña cabida que as letras foran en galego. Claro. Outro día estivo María Grip aquí, tamén, compostelá, que tamén está aí pegando forte, e me dicía que lle veñen ou que ve algunha historia e apunta notas de audio, amosou a última que tiña. Ti tamén eres de anotar no móvil algunhas reflexións que despois poden servir ou non para algún tema, trama e demais?
Total. O sea, eu teño un grupo Sí? de WhatsApp comigo mesmo. Eres del grupo contigo. Correcto, chamado Notas. E estou todo o día barallando, mandándome mensaxes Ti e... amosarías ou lerías unha das últimas ou a última reflexión que te mandaches ti a ti mesmo? É que sí calé, o sea, non sabes cal é, tengo que ir a vela. Foi recente, entón? Sí, foi aí ben pouco. Bueno, este último disco está sendo como moitas referencias á cultura de videoxogos, como esa cultura friki. Estou como ahora sacando un pouco de peito con eso. E outro día tiña feito como facer unha canción enteiramente de Dark Souls, que é un xogo que estou metendo como 50 horas e dixen o público de Filloas ten que saber isto, sabes? En plan, ahora mismo un último mensaje pon canción Dark Souls, ¿vale? Vale, así como reflexión de esto ten que... Son ese tipo, non? De historias, ese tipo de mensaxes que te mandas. Logo tamén hai audios ás tantas da mañá como super filosóficos dicindo, temos que ser máis amigos, o sea, en plan, hai que falar máis cos amigos. Teño reflexión dese estilo, sabes? Oye, nos non tiñamos na nosa idade, que tampouco son tan bello, pero como moito un papel e un boli, pero agora a facilidade de esa chispa que aparece retela, porque moitas veces como non apunte... Sí, a ver, eu son moi analóxico. Sí. Eu de non ter o móvil encima, eu son dos que tería unha libreta, o teño clarísimo, porque estou anotando todo o rato como cosas que se me ocorren. E os videoxogos que tamén marcaron a varias xeracións, pero tamén a túa. Cantos anos tes ti, fillo? Eu teño 29. 29. ¿No? Bueno, unha xeración aí de sí. videoxogos que tamén se enmarca dentro deste proxecto, ¿no? Tamén en estética, a páxina web... Total. En fin, os videoxogos que tamén formaron parte do entretemento e siguen formando, non? Total. Eu era un pilar moi importante para este disco, porque eu no anterior, considero que o disco anterior que fixera, para min era unha confirmación de eu son un artista, eu teño unha mensaxe que quero compartir, que merecerá a pena ou non, pero me reivindiquei como artista. E agora quería reivindicar como esta parte máis friki de min, que é certo que hai uns anos, xa bastantes, hai como 5 ou 10 anos, é algo que se ocultaba, non se adoitaba decir que xogabas a videoxogos ou que lías mangas ou vías animes e tal, e agora non, está nun momento de que está en boca de todo o mundo, sí, é cultura pop. Que estivo máis escondido, sí. Eu, e falo por moita xente da miña xeración, nos salíamos ao patio recreo, falábamos desto con o seu grupo máis cercano, pero éramos os frikis, non intentábamos non decir moito máis alá de aí que es que xogábamos moito, sí. O friki como insulto que ao final friquismo a día de hoxe significa que eres un apaixoado de algo. Un apaixoado de algo, non sei, pero tuvo uns anos, é verdade, que tuvo unha connotación quizáis, pero oi, como se revirtiu isto tamén, non? Sí, eso non podo estar como máis orgulloso que sexa así, que ahora todo o mundo é friki de algo, ou me teño topado... No, é que son friki, en fin, como que un quere ser de algo, non? Sí, friki do Madrid, friki do en fin. Literal, e ademais como en grandes medios, en medios mainstream e tal, tengo atopado como entrevistas a artistas e tal, que están falando de videoxogos, o último videoxogo que están xogando e tal, e digo, isto cando era pequeno era impensable, eu necesitaría referentes así, me gusta que xa referentes así para a xuventude. Te decías que eres músico de estudio, de estudar a música. Outro tipo de formación tes tamén? O teu camiño iba por outro lado? Eu, bueno, son un músico eso de conservatorio, sí. Tocaba instrumentos de vento metal ali nos conservatorios de Vigo, pero, bueno, tamén me tiraban os ordenadores, como bo friki que son, e, bueno, estudarei enxeñería informática e a día de hoxe, bueno, co que combina música. Claro, enxeñería informática. Combinas as dous, sí. O sea, vives da informática e da música. Non só da música a día de hoxe. Correcto, ¿no? Vivo de ambas e ademais é que son dúas competencias que se complementan moi ben entre elas. Como decías ti antes, esa página web a fixen eu, e tivan como... A página web, hombre, claro. Filloas.eu. .eu, sí. Está feita por ti. Sí, ademais como... que a xente entre, que ten unha estética, pues xa ves que buscas unha estética moi concreta, e iso é porque eu técnicamente podía facelo, e iso está moi guai. Bueno, claro, músico de formación, se quizáis non hubieras tocado a música en sí mesmo, aínda que es músico, quizáis por contexto, por idade, por afección, por videoxogos, poderías ter mergullados, non sei se o faz tamén, que si youtuber, que si esto, que si caster, que si comentar, que si... Ou non te chama tanto? Todo eso me pasou pola cabeza, Sí. Eu con 15 anos tive unha canle de YouTube, eu fago chamadas cos meus amigos por Discord e comentamos partidas de videoxogos, bueno, todo ese tipo de cousas pasaron, sí. Pero non como para explotalo, non como para seguir avanzando e ir gañando seguidores
A ver, eu creo, isto mo di moita xente do meu entorno, que non me atrevo a facer cousas que non se me dan ben de primeiras. E seguramente como son cousas que deixei máis de nicho, eu pasei a 3 ou 4 colegas, e a música, igual me vin como afianzado por ter unha formación e decir, isto sí que lle vou dedicar moitos recursos, porque ao fin e ao cabo, isto é moito tempo. Entón, se quixera ter posto a tope co de youtuber, es que teria que estar a tempo parcial con eso, sabes? Hai xente que quizáis outras xeracións que non o ven como profesión. Que lles chama atención, que lles gusta decir que a vida vai mudando, que as expectativas vai mudando, de que antes era un entretemento na habitación co colega e que agora un pode vivir de xogar os videoxogos, de ser youtuber. Como lle decimos a xente que isto é algo serio, que realmente se pode vivir e que moitas veces nos chaman moito a atención os soldos que un pode conseguir vivindo de crear contido? Eu creo que unha boa forma de explicarlo é como comparando con medios tradicionais ou con cousas de cultura, de consumo tradicionais, do estilo de que sempre se fala como de alta cultura e baixa cultura. Quero dicir, obviamente, sí que hai contidos como, que sei, ver Sálvame, que é entretido, está guapo, mola, e está como ver a unha persoa xogar un videoxogo, rollo encefalograma plano, estou vendo, o teño de fondo e tal. E logo tamén, por exemplo, hai podcast especializados de xente que fala técnicamente de videoxogos e como é a trama, que pensaron os creadores cando foron aí e tal, que podría ser máis parecido como a un programa de cultura de radio ou televisión. Pois todo ten cabida, e realmente hai formatos que lles parecerán moito máis sinxelos, pero para nós tamén son sinxelos, sabemos que estamos consumindo algo para escoitar de fondo. Este proxecto de Filloas en si mesmo, co plantexamento que tes agora, canto tempo ten de percorrido? Dende a pandemia, me dicías, que foi un pouco cando foi xerminando todo. O primeiro tema sale... Anos. Sí, o primeiro tema sale en xaneiro de 2021, entón é máis como 4, pero é certo que, ademais, está moi guai como entrar no YouTube e ver todo ordenado cronolóxicamente, e que empeza como algo moi autodidacta dunha persoa que está intentando buscar un son, e o primeiro disco é unha recopilación de todos os sinxelos, logo nun segundo disco xa se ve, foi un estudo, había algo como un concepto pensado tal, logo está este, que xa é unha animalada, pensado un ano de antes, sempre foi de man cos os videoclips que xa estaban pensados, as portadas das ilustracións que son artísticamente son preciosas, unha rapaza que é de Coruxo, do meu pueblo, unha amiga da infancia, que é unha ilustradora xenial, e como que vas vendo o de como realmente, claro, cando empeza Filloas, para mí igual Filloas empeza máis en 2023, porque o que había antes aí era unha experimentación, pero sí. Sí, andando coa fórmula, non? Coa cubeta, pa aquí, pa lá, pero agora que xa temos, agora hai que... O sea, un par de anos, podemos dicir que xa de unha maneira seria e profesional. Nomeaba antes a María Grip e outros artistas, pero María Grip decía, mira, eu estou agora mesmo de tránsito pola música, pero isto, de verdade, poño despertador con cool nenas para ir pinchar, que si Grande Amore, que si me presento en solitario, eu non quero vivir da música toda a vida, estou moi ben agora, pero ti sí. Queres ir deixando cada vez menos o mundo da informática e demais para vincularte, aínda que o mesturas moi ben, queres dar percorrido a Filloas e celebrar o 25 aniversario cunha entrevista aquí? Eso me encantaría. Eu creo que sí que vai ser un proxecto lonxevo, pero vai ser lonxevo en outro ámbito, me refiro. Eu creo que para min é moi importante combiñalo con este outro tipo de curros, porque a nivel de saúde mental eu teño uns horarios, algo que podo entregar, algo que, por decirlo así, son obxectivos facilmente acadables. Logo, na música son moitas cosas igual... máis volátil, sí. É máis volátil. Pero, sin embargo, justamente o rollo de non ter o 100% do meu mental aí, para min o que creo que me vai facer estar moitos anos aí, porque ahora cada vez que fago algo con Filloas, os que o fago con moitísimo gusto, non sabendo como que estou sacrificando esa parte importante da miña vida, como falaba de María Grip, cando ten que estar a todo a vez, e iso eu agradezo, que sou unha persoa moi tranquila. 25 anos, estamos falando 25 anos despois, o son de Filloas pode ser totalmente diferente ao actual, non? Probablemente, eu se do punk me trouxo ata aquí, tranquilamente podo estar facendo unha música moi distinta, pero creo que o que vai ser común é a actitude. A mí me gusta moito esta música acelerada, incluso festiva, pero sin embargo no que hai moita cabida a reflexión, e eu creo que mentre eu teña ganas, o proxecto vai ser dese estilo, vai ser esas letras falando de reflexións ou de cosas que me apetezan nese momento explorar, aínda que xa se explorara, ao mellor quero volver a recordarme ese concepto, pero creo que a música sempre vai ser dese estilo, porque, bueno, é o que me tira. Vivimos nunha comunidade, nun país para algúns, que é Galicia, cunha cultura rica, cun tradi que agora mesmo está despuntando, con a música urbana que tamén vides aí uns cantos, co rock, en fin.
Que visión, esa pregunta que facemos sempre, de que visión ten filloas da cultura, do artisteo, da música que se fai en Galicia? Estamos nun bo momento, a día de hoxe? Eu diría que estamos no mellor momento. Sí? E ten que ver moito co tema da democratización do acceso á música. E que cando eu empecé en 2021 era tan sinxelo, e segue sendo como mercar unha interfaz de audio, un micrófono, abrir o FL Studio e facer música. Con tutoriales de YouTube e tal, e non só sirve porque moita xente relaciona isto con música urbana, e podes empezar a facer rock gravando as túas guitarras, podes empezar a facer o tradi, o neotradi, que bueno, que me parece que é o xénero perfecto porque confluir a música urbana co música tradicional, por eso está petando tanto. Sí. E claramente é o mellor momento, pero sobre todo por acceso, é que non hai outra cousa, e supoño que só irá mellorando isto. Claro, que estamos falando de termos e demais que é a fusión da fusión da fusión. Estamos nun momento moi de fusión que antes se evitaba tamén por purezas estranas e demais, pero agora canto máis misturado como que parece que logramos unha fórmula distinta e que funciona, non? Totalmente. Antes estaban eses estilos, un pouco se misturaban as cousas, ou chamaba moito a atención, incluso un artista de pop, un de rock. Agora pode pasar calquera cousa e a veces funciona, porque se fan as cousas ben. Eu lera aí atrás que había como un debate que o tema de a escena galega se xuntala solo por tema de que fan en galego ou ser como o resto de escenas, decir, hai unha escena rock en galego, hai unha escena punk en galego, de música urbana. Ostras, a mí o que me encanta é que haxa unha escena en galego, porque está aberto a esas misturas que ahora de repente o máis rockero teñan a canción co de urbano e tal. E a ver, é que solo hai que ver outras escenas. É que eso fixo Zetangana, por exemplo. Eu estou pensando en Zetangana, a canción que se chama Hong Kong, que ten con Andrés Calamaro. É un temazo. E xuntar un tío de urbano con un rockero de toda a vida. E é como, temos que perseguir eso. Temos que perseguir que o que nos una aquí é facer esta música en galego, en Galicia, que reivindicando que aquí tamén facemos música de tanta calidade como noutras partes do Estado ou do mundo, e xuntarnos, dende logo que sí. Por que escolliches para despedir 22 minutos? Bueno, pois aparte de que para mí é un tema moi especial, ese tema que dedico a miña parella, tamén me parece que é un tema que ten unha segunda lectura que é moi empoderador. É un tema que eu lle dedicaría a calquera persoa do teu entorno que ves que está pasando unha mala época e non se está dando conta de que vale moito por si mesmo. E un tema que eu diría de escoitao, ti mesmo ou ti mesma eres suficiente, e creo que é un bo tema a reivindicar. A morte vai conmigo. Correcto. Vai con todos, pero que contas aquí? Pois, o que te dicía é que as cancións de Filloas nacen de reflexións e, bueno, hai unha cousa que a min, a nivel de Iago, sempre me deu moito pánico a morte, sí. E hai un momento que eu dixen, pois todo isto, por que o sinto? Vamos a reflejar todo isto nunha letra. E a morte vai comigo vai un pouco desa reflexión sobre a morte propia ou de persoas cercanas. Sí, tes un medo aí a morte... Literal. Pero dos seres queridos, a túa propia... Todo, pero a miña propia, é unha locura, sí. De despertar na mitad da noite... Pero obsesión, ou... Despertar na mitad da noite e decir, Dios, un día vou morrer. Bueno, hai que seguir dormindo. Eso me pasa cada vez por semana un par de veces. Sí, tes esa... Sí. Bueno, Mediocre 2. Mediocre 2, correcto. Mediocre 2. E que claro, este disco está moi guai porque ten, aparte das cancións novas que son Adeus, The Spawn e 22 minutos, nos fixamos remixes de 4 temas que xa tiñan máis percorrido, justamente por eso, xa topamos o sonido que queríamos, o hiperpop, vamos a rescatalas e que estén ali. Sí. Mediocre 2, bueno, nome un pouco irónico, pero literalmente como a primeira Mediocre, mesma letra así. Vale. E bueno, o tema que a Mediocre original a que máis escoitas ten de Filloas, porque o mensaxe é super punky, empoderador, o que eu falaba, ser mediocre está ben, ser ti mesmo, non hai que intentar que é o éxito, eso é moi relativo, non? Pois Mediocre 2 fala deso e foi o último que saiu co disco. E xa a última, Súbete ao Eva, isto título? Pois esta é a parte máis friki de toda a entrevista vai a ser, porque é unha referencia a un anime que é Evangelion, bueno, que botaba no Xaver Inclú, eu cheguei ali a ese anime por aí. E, bueno, os protagonistas teñen que salvar o mundo subíndose a robots gigantes que se chaman os Evas. E claro, esos protagonistas non querían subirse aí porque, bueno, estaban en perigo tamén de intentando salvar o mundo de morrer eles mesmos, non? Entón, un pouco o meme que hai en internet é de decir esa frase de súbete ao Eva, que é decir, ainda que non te apeteza, tens que coller as túas responsabilidades e a calquera persoa lle pode tocar ter que salvar o mundo. A de propina. Os rapaces cada vez falan menos galego.
é un estudo bueno, oficial da Xunta de Galicia. Ti falas galego de adulto porque falabas galego de pequeno. Que lle podes dicir os cativos que poden dar con esta entrevista? Fillo, as que me gusta, para dignificar o galego, pero como ferramenta de traballo, pero como ferramenta de comunicarnos. Parece que non está de moda. É un perigo tamén, coa raíz máis... Que decimos os cativos? Hai algunha mensaxe... Pois sí, ademais quero meter un matiz de que eu nací sendo castelán falante. Na miña familia se fala castelán. E eu empecé a falar galego porque o galego mola máis, porque para mí o galego era o idioma que tiña Shin-chan, por exemplo, e o idioma que tiña o Detective Conan, ou sea, de todas as series que eu vía no Xabarín, e por eso para mí é tan importante tanto facer tradi, neotradi, todos ese tipo de músicas en galego. O importante tamén é facer estos xéneros modernos como hiperpop. Eu son o único artista que hai na escena galega de hiperpop, pero en España estáse facendo moitísimo ese xénero de música. Pero o único en galego? Sí. E iso para mí é moi importante de decir é que hai un referente, aquí eu podo ser mellor ou peor artista, pero aquí hai un referente que o fai en galego. Pioneiro, polo menos. Sí. Será que mola esta lingua, ou que esta lingua sirve para isto, e sirve para falar de calquera cousa. Podes falar de saúde mental, de tradición, de ser máis crítico coa sociedade, facer letras máis, menos politizadas, sirve para todo, e para falar do máis banal. E unha lingua tan válida como calquera outra. Pois que bonita esta defensa, Nos que nos imos meter en breve con uns programas especiais precisamente nos propios colexios, 6 colexios de Galicia que se inscribiron nun formato que se chama Fala que Fala, e onde queremos dignificar e onde, por certo, igual algún deles, se te prestas, te convidamos. Eso me molaría. Sí? Sí. Bueno, pois igual o falamos agora, mentras soa 22 minutos. Súbete ao EVA en todas as plataformas digitais. Entrevista que podes volver a recuperar en Facebook Live, na nosa canle de YouTube. Iago, filloas, agradecerte que viñeras ata aquí e que viñeras a presentar este proxecto que ten cancións como ista. Graciñas. Moitas grazas a ti. Pero sei que ainda non é a fin. Da igual.